Fly me to the moon and let me sing among those stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you.
slowly. He got juju eyeball. He won't holy folder. He got hair down to his knee. Got to be a joker. He just do what he please. He wear no shoes and he got Trojan football. He got monkey finger. He should Coca-Cola. He's Hola, buenos días a todos. Bienvenidos y gracias por acompañarnos hoy, y en especial a las personas que tengo conmigo a la mesa, amigos más que acompañantes. Tenemos a don Benito Portela, que es alcalde de Sara, con nosotros todos los años, a Marta, que con ella llevamos muchos años. Bueno, también darles la bienvenida y las gracias por asistir a aquellos que están detrás de las pantallas por streaming. Hacemos el streaming porque entendemos que en los mundos de hoy asistir a los sitios cada vez es más complejo y necesitamos darle difusión a todas nuestras problemas, demandas, ideas y demás, ¿vale? En primer lugar, lo que quiero es disculpar la ausencia de nuestro presidente, Carlos Pose, porque por motivos de última hora no podía estar aquí con nosotros. Hoy debía estar viendo las jornadas, no yo, debía estar él. Pero bueno, es un honor compartir con vosotros las 9ª ediciones de nuestras jornadas técnicas. Un encuentro dedicado a la gestión, a la ciencia, a la sostenibilidad de la flota que afronta retos sin precedentes en un mar que cambia día a día. El sector pesquero es una actividad económica y social vital para miles de familias y decenas de comunidades costeras. Hoy afronta un momento de transformación profunda. Cuotas que se negocian en mesas internacionales cada vez más complejas, más normativa que avanza hacia una mayor exigencia medioambiental, ecosistémica y con costes operativos que cada vez dificultan más la rentabilidad del sector. Adaptarse a todo ello requiere información, ciencia y diálogo. Para Acerga, estas jornadas es mucho más que un evento anual. Es un espacio donde ponemos en valor lo que somos y damos respuestas a nuestras principales preocupaciones, buscando juntos, entre sector, administración, un camino hacia una pesca sostenible, y ciencia, un camino hacia una pesca sostenible y viable. Hoy hablaremos de 3 temas que están en el centro de nuestra actualidad: la situación de la pesquería a la caballa, la gestión de este recurso según el punto de vista científico, que echamos mucho de menos en determinadas decisiones que tenemos que llevarnos, que sufrir. Las interacciones con el atún rojo y cómo construir un marco operativo claro para nuestra flota. Y la sostenibilidad económica de un sector que opera en un entorno cada vez más exigente. Bueno, sin más dilación, doy la palabra a la consellera del Mar, doña Marta Villaverde. Ahora, ¿no? Vale, perfecto. Muchísimas gracias, Manuel. Bueno, saludos al presidente de Acerga y, bueno, sobre todo gracias por invitarnos a participar en estas jornadas. Bueno, querido alcalde, también encantada de compartir mesa contigo y, bueno, representantes de distintas instituciones, representantes de Acerga, ¿no?, que también hay más representantes por aquí y socios. También representantes de la investigación, de las entidades investigadoras y del propio sector pesquero. Y, bueno, y también os saludo a los que no sois del sector pesquero y que venís aquí también a aprender y a escuchar, ¿no? Xestión, ciencia e valor nun mar que cambia, que é o título das jornadas, de las 9ª jornadas deste año. Pois o título desta xornada é toda unha declaración de intencións moi acertada e que centra perfectamente o enfoque nos aspectos clave dos que é preciso debater cando falamos de frota do cerco. A realidade deste sector, recoñecido desde sempre polas súas boas prácticas tradicionais, é unha realidade cambiante e obríganos a facer un esforzo permanente
de adaptación aos novos desafíos que se lle presentan. Saber identificar eses retos é o primeiro paso. Uns retos que pasan a día de hoxe pola sustentabilidade, en termos tanto ambientais como en termos económicos, o avance na xestión e optimización das cuotas de pesca, explorando novas fórmulas para o máximo aproveitamento, a adaptación permanente das prácticas extractivas a un modelo máis sostible e máis eficiente e maximizar o valor engadido das capturas, adaptándose tamén ás novas dinámicas do mercado que cada vez é máis cambiante. Como lles decía, o lema desta xornada apunta xa a grandes claves. Unha boa xestión con decisións razoadas, recorrendo a ciencia e a investigación e que permita poñer en valor a calidade do produto, mirando pola súa preservación e a preservación do propio sector cerqueiro. Esta xornada, organizada por Acerga, trataránse moitas das cuestións fundamentais relacionadas con dúas especies que están a requerir, pois a día de hoxe, unha atención especial, tanto por parte da Administración galega como da flota do cerco. Falamos, pois, se vedes o programa, se lle dedica unha atención especial á xarda e ao atún vermello. A xarda, que é obxecto de preocupación, especialmente nos últimos meses, polos recortes desmedidos aprobados polos ministros de Pesca da Unión Europea no Consello celebrado en Bruselas en decembro. A Comisión, sabedes que propoñía rebaixar un 70% da cuota, finalmente foi algo menos, pero siguen sendo cifras difíciles de asumir, tanto para vos, para o sector, para o cerco en concreto, e tamén para a Administración galega. E máis tendo en conta que este recorte tan desproporcionado é consecuencia, en boa medida, desa decisión unilateral e insolidaria de países como Noruega, como Isla Feroe, como Islandia, lanzados a aumentar as súas capturas por enriba dos criterios das recomendacións científicas. E tamén deriva desa deriva medioambiental da Unión Europea, que parece solamente ter en conta eses criterios medioambientais e obvia os criterios socioeconómicos tan importantes na toma de decisións dos legisladores e que o que indica a política pesqueira común, que na sostenibilidade hai que defender e hai que tomar as decisións en base a criterios non solamente medioambientais, senón tamén sociais e económicos. Dende Galicia intentamos persuadir na medida das nosas posibilidades para que non se perxudicara a frota galega, pero, como saben, as negociacións de taquecuotas non é competencia do Goberno autonómico e, pouco puxemos facer. Ante esta situación da xarda, é preciso poñer en marcha novas estrategias nesta materia e agardo que esta xornada serva para analizar as distintas posibilidades de optimizar os recursos e as cuotas que se asignan para procurar solucións que vayan en beneficio de toda a frota e, por suposto, tamén do cerco. Por parte do Goberno galego, contades co noso apoio para defendervos naquelas cuestións que consideredes que podemos ser útiles e, como non, para traballar ali onde sexa necesario. A outra especie, o atún vermello, é outra das especies da que se falou moito nos últimos tempos, no último ano sobre todo, e da que tamén ides a falar aquí hoxe. Podería ser unha das alternativas a explorar para manter a actividade da frota cerqueira galega. Dende a Consellería do Mar levamos moito tempo traballando neste senso, solicitando con insistencia que se asigne unha cuota específica de atún vermello para as capturas accidentais que beneficiaría non solamente a frota do cerco, senón que tamén beneficiaría a frota de arrastre, a frota de palangre de superficie, a frota de artes menores e tamén a das artes de enmalle. É dicir, é importante para o sector pesqueiro galego. Finalmente, ante esta petición de a asignación desa cota específica, deusenos a razón e temos a confirmación de que se vai a establecer esa cuota mediante a modificación do Real Decreto correspondente, pero mentres non se modifique esta norma, presentamos alegacións para reclamar que se estableza xa unha cantidade provisional de pesca accidental co fin de que a frota, entre eles a frota do cerco, se poida beneficiar canto antes.
que isto, ademais, contribuiría a solucionar dous problemas. Como saben, o atún vermello é unha especie de difícil supervivencia unha vez que se pesca, polo que creemos que asinar esa porcentaxe de cota de captura accidental axudaría xa non solamente a aumentar os ingresos do sector, senón que tamén axudaría a reducir os descartes. Para rematar, gustaríame incidir nunha idea. Penso que este sector, en cooperación coa Administración galega e tamén co asesoramento técnico e científico, está en boa disposición para superar os desafíos que ten por diante. E tamén está en disposición para avanzar na cogobernanza e para seguir realizando unha pesca responsable que temos que conseguir que sea rendeble. A súa longa tradición na propia historia pesqueira de Galicia danos unha clara mostra disto. De feito, nas propias prácticas tradicionais pesqueiras do cerco galego, ben entendidas e executadas, atopamos un bo referente do que é unha pesca sostible, unha pesca selectiva e respetuosa co medio. Confiamos en que esta xornada contribúa a acadar os obxectivos tan importantes e que nos siga marcando o rumbo que debemos seguir todos xuntos. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, conselleira. Agora vou a dar a palabra ao noso alcalde, a Benito Portela, o cal ano tras ano pon a nosa disposición este maravilloso sitio cunhas vistas espectaculares da nosa costa, do noso porto. Gracias polo apoio que nos mostras e benvido tamén. Nada, antes de nada, non pode ser de outra maneira, desde o Concello de Sada o que queremos é agradecer a todos os asistentes que estades tanto presencialmente como por streaming seguindo estas xornadas que un ano máis tenemos que agradecer a Cerga a súa organización e a súa elección de Sada e desde logo, como non podería ser de outra maneira, a Consellería do Mar por apostar por facer estas xornadas dun sector que históricamente estuvo tan vinculado ao noso pobo e que pouco a pouco quero aproveitar estas xornadas para felicitar a Cofradía de Sada pola posta e recobrar o funcionamento da lonxa de Sada que está xa acadando uns niveis de vendas dos que nos empezamos e podemos empezar a sentirnos orgullosos e orgullosas todos os sadenses e a verdade é que cada ano vimos aquí e organizamos estas xornadas é un orgullo para nós, é un placer escoitar a todos os ponentes que falades de problemas reais, comentou a conselleira a importancia da sostenibilidade socioeconómica, e a sostenibilidade socioeconómica sempre vai implícita ca sostenibilidade ambiental. Por qué? Porque sustitúes a flota do cerco? Pois por unha pesca moito máis extractiva e moito menos sostible. Esa é a realidade. Se desaparece o cerco, vai a ser sustituído por algunha tipo de arte extractiva moito menos sostible e vemos a importancia que ten cada día en apostar pola alimentación de cercanía, nutrir a nosa sociedade con alimentos de calidade de cercanía e, por outra banda, a importancia que ten non depender de efectos externos, non sei como decilo, quero decir, estamos vendo que a inseguridade, canto máis lonxe veña, máis inseguridade corremos. É evidente que hai que apostar por esta pesca de cercanía, hai xente que está esperando a que se abran as cuotas da sardiña para poder sacar os seus barcos ao mar a día de hoxe, quero decir, temos xente nun paro, está no paro en Sada esperando e agardando a que se abra a pesca da sardiña para poder ir a pescar ou buscándose a vida noutros sectores para poder soster esa pesca. É importantísimo manter estas artes que realmente son as que conservan as especies que podemos capturar e, polo tanto, para nós é un orgullo enorme que un ano tras outro, pois tanto a Cerga como a Consellería do Mar intentan defender, de facer estas xornadas, defender desde o noso pobo un arte como esta que debe ser totalmente respetada e conservada durante moitos anos para que sepamos a importancia. Hai moitísimos problemas, a verdade é que todas estas artes tradicionais ou estes sistemas de produción tradicional teñen moitos problemas na súa supervivencia actual, pero cada día
coido que temos unha sociedade máis consciente da importancia que ten conservalas. Polo tanto, quero agradecer que non sei cantos anos levamos xa, 9. Pois estos 9 anos destas xornadas onde se pon en valor un arte que é moi vinculado ao pobo galego e ao pobo de Sada e, polo tanto, xa digo, moitísimas gracias polo traballo que estades facendo e a verdade é que sí, quero expresar o noso apoio ao goberno galego porque entendemos que sí que é certo que en Europa deberíamos de estar representados non de forma estatal, sino por nacións ou por zonas que temos diferentes necesidades. Desde o punto de vista pesqueiro é evidente que non ten as mesmas necesidades e as mesmas características a pesca galega que outras pescas do Estado español. Por lo tanto, moitísimas gracias e agardemos que estas xornadas sirvan para que moita máis xente coñeza a problemática e a importancia que ten de conservar un sector como este. Moitísimas gracias. Gracias, Marta, gracias, Benito, polas vosas palabras. Con estas palabras, entonces, damos por oficialmente inauguradas las 9ª jornadas de la Flota del Cerco. Muchas gracias. Pasamos, sin más dilación, a los contenidos.